Ola a todos e todas e benvidos de novo a MSP World, onde vamos a comezar unha nova sección bilingüe do canal que estará narrada en galego, na que teño pensado xogar a este xogo chamado Planet Base, que basicamente é un xogo de construción e xestión de bases coloniais espaciais en 4 tipos de planetas moi inhóspitos, nos que temos que acadar 10 obxectivos en cada un para ver a nosa colonia próspera. Como podedes ver, aquí hai 4 tipos de planetas. Os 3 primeiros xa os teño superado con todos os logros, que son estes 10 posibles. O primeiro era un planeta similar a Marte, o de clase D. O segundo era un planeta similar á Lúa Galileana de Xúpiter chamada Europa. O terceiro era similar a nosa Lúa, por exemplo. E o cuarto, que é o que vou a tentar facer nesta serie, que xa vos digo que seguramente sexa un pouco longa, pero vadesme ver sufrir bastante, porque xa hai bastante que non xogo este o mundo máis complexo. Pois vamos a intentar superalo. Xa veremos despois que características ten que fan tan maligno, porque cada planeta ten unha serie de condicións climatolóxicas que o fan moi difícil para a supervivencia. Pero antes de todo, gustaríame ensinarvos os planetas, as bases que xa fixen. A do planeta de tipo Marte non me lo podo enseñar porque perdí un archivo, pero dos outros dous, sí. E vades a ver ao punto que podemos chegar, ainda que me vai costar alcanzar algo así no mundo tan difícil no que teño pensado iniciar esta nova serie. Que, por certo, ainda que este en galego, creo que os portugueses é de máis lusófono, debe entender sin demasiadas dificultades. E conto que tamén o podedes facer os castelán falantes, españois e latinoamericanos, aínda que tal vez vos coste un pouco entendelo. Como podedes ver, esta é a base que teño no planeta xeado, que xa vedes porque o seu nome. Como vedes aquí temos unhas especies de almacéns de enerxía, unhas turbinas eólicas, uns paneis solares que se van movendo según se vai movendo o sol. Aquí unha lista de recursos, de poboación e de poboación de robots, a hora do día e o vento. Neste planeta xa cumplín todos os objetivos, como xa vos dixen, e ademais de ver desde fora, tamén podemos ver o interior da base. Para xestionala, construindo novos elementos, quitando outros. É un xogo de bastante xestión, pero iso xa vamos a ver ca nova colonia que vamos a construir. Que intentarei non morrer no primeiro intento, ainda que non vos podo xurar nada. Esta é a mina na que obteñen recursos como metal. E aquí nas biocúpulas é onde obteñen a comida, as medicinas, os produtos básicos, as plantas medicinais para facer despois a medicina, e o bioplástico. Plástico feito a partir de hidratos de carbono. Moi ben, despois de ver un pouco esta base, que xa vos irei explicando que máis cosas temos xogo a medida que vayamos xogando, vamos a ver a base do mundo parecido á nosa Lúa, que como vedes aquí no debuxo é unha lúa de un xigante gaseoso como pode ser Saturno. Non sei se estará inspirado nunha lúa real deste planeta ou non. Como vedes temos aquí tamén unha base bastante importante, con antenas de radio para comunicarnos cos outros viaxeiros espaciais que queiran vir a nosa base.
telescopios para controlar os fenómenos climáticos e controlar os rayos láser para defendernos de meteoritos, que como este planeta ou lúa, que máis ben é unha lúa, non ten atmósfera, os meteoritos caen con moita frecuencia. E os telescopios son necesarios para que os láseres os poidan vaporizar. Estos xa son elementos de prestixio para que a nosa colonia chame máis ás visitas. E nada, non hai moito máis que contar, a verdade. A mellor maneira de contárvolo é empezando. Estes son depósitos de auga, un recurso moi preciado aquí. Non por encima do oxígeno, pero case tanto. E agora xa, de verdade, vamos a empezar, despois desta pequena introducción. Como podedes ver, aquí hai un dormitorio, é un xogo bastante completo. O único que non hai, e tampouco boten falta, son baños. Bueno, entón vamos a empezar con este planeta, que é o cuarto e o máis difícil dos 4. Como vedes, é de clase S, é a lúa dun xigante gaseoso cunha atmósfera fina, escasa, pero moi activa, genial, con tormentas constantes que supoñen un perigo e lagos de metano que reducen a superficie construíble. Menos sitio para construir. Fantástico, características, cantidade de luz variable, os paneis solares dependen da nubosidade, por tanto, cando haya moitas nubes, evidentemente non van a funcionar. Densidade da atmósfera baixa, por tanto, as turbinas eólicas funcionan peor. A pesar deste furacán, é baixa. E o perigo de tormentas é alto. Genial. Voulle poñer nome a base, que a vou chamar base Titán. Que non se poden poñer tildes, vale. O centro gráfico. Ahora vamos a escoller un lugar que ten que ser a poder ser onde haya menos cantidade destes lagos de metano que podedes ver aquí, o que é moito máis verdoso. Temos que encontrar unha zona onde haya máis terra e menos lagos destes. A poder ser. Aquí, quizáis, norte, 18 grados norte, 80 este, vamos a probar. Que sexa o que Deus queira. Por certo, non vos vou mentir, xa fixe unha proba e acabou na morte dos colonos. Pero é o que ten a ver tanto que non xogo este xogo, que de momento non vai ser ao mellor tan complicado, pero podo asegurar que a medida que vai avanzando vai volvendo moito máis complexo. Primeiro vamos a ver se é un bo sitio e se non, pois... non sei, ao mellor volvo a aterrizar noutro lugar. Bueno, como podedes ver, vamos a empezar xa, que se non se nos vai facer noite, iso vai ser moi malo, podo vos asegurar. Se faga de noite neste xogo é o peor. Vale, eso va a ser un almacén de enerxía, algo así como unha batería. Vou a conectar a este panel solar, que de momento vai ser pequeno. Esperemos que sexa suficiente. Isto vou no conectar aquí, porque non. Parece un bo sitio. Vale. Vamos a necesitar tamén unha esclusa para que poidan entrar unha vez este construído. E recuperar oxígeno, que iso é a nosa primeira prioridade. Despois será a auga, pero primeiro o oxígeno. Non sei, ainda así temos que poñer un extractor de auga porque... Se non vamos a poder xerar oxígeno con este xerador de oxígeno, porque debe usar algún proceso de electrólisis que convirte a auga
electricidade en oxígeno. Separa os componentes da auga. O hidróxeno non sei que fará con el, pero aí está. Vamos a planificalo todo xa. Como vedes, isto xa está almacenando enerxía, genial, porque a nubosidade está aumentando e cando chegue ao tope, mal asunto, mal asunto. Tamén é prioritario, compañeiros, facelo canto antes, porque senón isto non vai ser oxígeno ningún. E vamos a planificar xa... Ai non, ainda non podo. Bueno, o que podo facer é planificar que me fagan unha turbina para cando o sol se nos acabe por fin. Cando ocurra esa calamidade inevitable. Creo que o vou facer grande. Non risco de equivocarme. Este fixe no medio. Genial. Bueno. Pues mentre isto vai almacenando enerxía, genial. Cando deixe almacenada, vamos ter un problema. Pero bueno, xa me está construindo o de oxígeno. Sería mellor que construir primeiro a pasarela para poder entrar, pero bueno. Pero bueno, como vedes, este é o enxeñeiro, este é o biólogo, que agora non ten nada que facer, por eso está transportando, estes son os traballadores. Que son os que transportan as mercancías e despois elaboran as materias primas. Construídome isto pronto. O sea, eu podía decir enxeñeiro para aquí, pero non sei, eu podo decir prioritario, ca flechiña hacia arriba, pero nada máis. O que é un fastidio, pero é o que hai. Bueno, por lo menos xa podo ir planificando outra parte importante, que é o dormitorio. Que a verdade o mellor é mellor facelo para outro lado. Podes convertirlo en zona de enerxía exclusivamente. Que isto xa hai que ir planificando ben desde o principio. Ainda que non o parece. Unha cantina pequena de momento. Despois de que acabedes isto, e facedeme isto xa dunha vez, por favor, que vades a morrer sin oxígeno. E por onde vas xa? Non che queda demasiado, xeñeiro, o sea que eu daría máis prisa se for a ti. Podendo vivir, elexides morrer. Non, tampouco son así as cousas, pero bueno. Vale, xa temos oxígeno e agora cando construa isto xa poderán entrar a recargar as súas botellas de oxígeno dos seus trajes. O que é maravilloso. Nos seguintes pasos, crear as estructuras básicas de supervivencia básica. E o interesante sería que a poder facer así deste tamaño grande xa desde o principio. Se podo, moito mellor, facedme caso. Se podo, moito mellor. Están baixos de oxígeno, pero veña, que tedes isto aberto, por favor chegade, veña, pa dentro, que non podo prescindir de vos que sodes moi poucos de momento. Que por certo, algo importantísimo vai ser facer unha pista de aterrizaxe ainda que sea pequena. Por qué? Que xa vos podo decir que consume bastante enerxía, pero é importantísimo porque de momento temos moi pouca xente, especialmente sendo o mundo máis difícil que nos encheon de oxígeno, xa teñen os pulmóns encheos e o traxe tamén, xa poden proseguir co importante, que son estas estructuras. Estas son básicas, e cando teñades estas, todo maravilla. A ver, vos podedes... Va. Unha cama por aquí. E outra por aquí. E con eso van tirando. Que isto consume material e non podo ir gastando aí como se ve calquera cousa. Non podo ir gastando aí material ao todo. E máis xa con isto...
Non sei se a poderei facer, veremos. De momento é máis prioritario que fagan isto. Máis que a biocúpula en sí. E enxeñeiro, por favor, vai estar por oxígeno que como morras ti estamos perdidos. Estamos perdidos. E que vamos, como morras ti, acabouse o que se daba. E agora sería interesante ir planificando facer... Sí, sería unida aquí. Xa veredes por qué. E agora outra cousa importante tamén a facer é unha mina. Unha mina. Non, perdón, eso está nas estruturas exteriores, que son estas. Unha mina para extraer metal. E agora non hai nubes, por tanto isto está funcionando xa, que xa é día. E non hai moito vento, o sea que isto non está apenas funcionando. Como vedes tamén se vai ten estado, vai se estropeando, especialmente a turbina, máis que o panel solar. Como son mago, xa sei o que vai pasar. E por tanto sei que como non lle mande que non me faga isto, pois vai haber un problema moi grave. Vos vou decir cal, pero moi grave. E vou aumentar a velocidade porque non me interesa agora. Veña, a máxima velocidade, o 3. Moi ben. Vou poñer un segundinho a 1. E agora vou dicir que construan xa as cousas máis básicas que pode haber aquí, que son a mesa para que poidan comer, a auga, vital para a supervivencia, e unha televisión que tampouco é tan básica, pero é para que estén de bo humor a traballo. Porque se se poñen de mal humor neste xogo, basicamente digo, estou de mal humor, eu hoxe non traballo. E iso ahora non me convén lo máis mínimo. Vale, agora o enxeñeiro entra. Fai as camas. Fai a outra cama. Fai a fonte. E, por tanto, xa poden beber e, en principio, xa non van morrer de sede. Un triunfo enorme, podes estar seguros disso. E, evidentemente, ahora sí, que vou a mandarlle que fagan o que teñen que facer. Como pode ser outra vez a biocúpula, que a fagan aquí grande, se poden. E tamén aquí isto. Que nun futuro xa veredes pa que é. É moi útil, é moi importante, pero nun futuro xa veredes pa que é. Ou vedes xa temos xente triste, de mal humor, pero é o que hai. Ui, que non me dera conta eu desto. Tiña aquí para que viñan comerciantes. Comerciante. Compañeiro. Podeste ir. De momento non temos nada. De nada. Prácticamente para comerciar. O sea que de momento solo colonos. E que queremos? Pois queremos de momento enxeñeiros e biólogos. Ambas cousas se pode ser, porfa. Traballadores non é que dous sean moitos, pero bueno. Iremos tirando, digo eu. Vale, continuamos. Agora o que fai falta é bastante importante, a verdade, isto. Que vou a poñer
Ah, veña. Creo que vou cambiar a perspectiva. Así o podo colocar mellor. Evidentemente. Veña, que vin antes como te poñas como eu quería. E non é que haya poucas cousas que facer, pero... Aí. Conectado. Aquí. Básicamente só fago para o espacio. E aquí. Cando este construído vamos a facer algo tamén moi importante. Que vai a ser... Pois varias plantas. Para ter algo que comer. De momento temos comida da que trouxemos na nave Colonia, pero no futuro fará nos falta máis comida. Como vedes, os recursos xa estamos escasos dele. Non estamos para tirar cohetes, encanta eso. Pero bueno. Aquí é onde van a traballar os traballadores. Valga a redundancia. E cando veñan colonos novos, pois... todo vai ser moi bom. O traballador está moi infeliz, o que quere decir que vai traballar menos e peor. Pero bueno. É normal que estés infelices só. É que só sodes 4 e con 4 unha base non se construe. Para que estedes felices. Que despois hai maneira de solucionar eso da felicidade. Pero polo de pronto non é a miña máxima prioridade hacerlos felices. De momento non. Da que eso si están todos moi infelices, A ver se se lles pasa o enfado. E se lles pasa o enfado. A ver, compañeros, esta é a prioridade. Esta prioridade. E isto tamén é a prioridade. Polo menos xa podedes ver os bens básicos de momento teros satisfeitos, o sea que eu de vos non me queixaría. E vades a ter xa a televisión, non sei de que vos queixar, de bici. Vale, xa vamos a ter as plantas, que son vitais, se podo polo xurar. Vitais. E agora xa temos a mina. Entón, as plantas atenden aos seus biólogos, como xa se pode imaginar. Vou poñer unha maceta de plantas medicinais, ainda que de momento non é urxente ter plantas medicinais, pero poña porque se podemos ir reunindo algunha, pois mellor. Se podemos ir reunindo algunhas, pois mellor que mellor. E aquí o que faría falta agora sería isto. Vou a poñer aquí, por exemplo. Tamén de vital importancia. Que é o que nos convirte a comida que temos destas plantas en comida que esta xente consume. Non comen un tomate natural, non. Necesitan telo convertido en comida microondas, prácticamente. Pero bueno. Despois hai outra estrutura que tamén nos probo de comida, que sería interesante facer, que é o laboratorio. Pero claro. Isto estivo ben.
Bueno, que iba a decir? Que é moi boa estrutura, pero ten o seu problema. O sea que de momento vámonos concentrar en supervivencia e non vou facer moito máis. Hasta que vexa que estos están producindo material, que vai ser que non porque están de moi mal humor. Pois nada. Bueno, entón vamos a gestionar a base como xa normal. O prestixio. Maravilloso, grazas de prestixio. O ben que está a xente. A súa felicidade, moi pobre. Maravilloso. Iso sempre é moi bo. Bueno, polo menos denos un logro. A autosuficiencia alcanzada, que quere decir que xa temos as estruturas básicas para que a colonia poida sobrevivir. Non vivir ben, pero si sobrevivir. Que algo xa é. Ahora tes as estruturas necesarias para manter a colonia. Ahora vamos a empezar a xestión. A ver, enerxía. Consumimos máis do que producimos agora mesmo. Agotouse nos enerxía de reserva. Ben, maravilloso. Auga, temos suficiente, pero non estamos almacenando nada. E oxígeno. Temos suficiente produción para a pouca xente que temos de momento. Estas son as tecnologías que vamos a ir desbloqueando co comercio e que nos axudarán a facer estruturas mellores e máis eficientes. De momento a turbina non se nos está estropeando moito, o que é magnífico, pero estes están ca enerxía básica. A ver se recuperamos produción enerxética. Que conto que será mellor cando pase a noite, como vedes a noite xa está pola metade, máis ou menos. E por sorte a turbina está nos provendo de enerxía básica para a supervivencia, pero non para moito máis. E bueno, xa vedes, este é o show, basicamente. Creo que vamos a deixar por aquí, porque como introducción para saber se vos gusta a idea tanto de esta sección bilingüe en galego como a de unha serie con este show. Creo que xa é suficiente, entón só quero decir que lle dedes like ao vídeo se vos gustou, seguideme se queredes nas miñas redes sociais para enteraros de todo o novo que subo, tanto no canal, na miña página de Facebook e na miña comunidade de Google, como nas miñas redes persoais, nas que me podes atopar polo meu nome, Martín Sendepondo, e nas que subo un montón de noticias científicas, de noticias en xeral, que tal vez vos interesen algún. E nada, ademais se vos gusta o contido, tanto que subo eu como que añado as miñas listas de reproducción, na que podes encontrar de todo, aínda que por desgracia non todo o contido sexa meu. Non dubidedes en suscribirvos e coido que nos veremos no próximo vídeo.